árboles arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. As de campión. Viche lo que fixen, Maia. Inténtao ti. 2 veces seguidas gañei. Oh, viches iso? Bravo, bravo, bravo! Ola, rapaces, que tal? Son a libélula Pops. E vos quen sodes? Eu son Maia e ele é Willy, pero como fixeches iso? Voar para atrás. É fácil cando xa tes certa experiencia coas as. Queredes ver máis aerobacias? Vide comigo. Ai, vamos, Willy. Estánse preparando para a gran carreira. Gañeina moitas veces, pero cando avellentas, perdes forza. E nós que? Podes nos preparar a nós. Nós temos enerxía e ti tes experiencia. Maia, tes moita iniciativa para seres tan noviña. Parece unha tolería, pero é un reto moi atractivo. Se queredes gañar a copa de pole, precisades que vos adestre un campión. Unha copa chea de pole. Oh, nese caso conta comigo. Así me gusta. Pero antes tedes que apuntarvos rápido. Querémonos apuntar, por favor. Maia e Willy. Sí, apuntamos vos. Sabedes no que vos ides meter, verdade? Para esta carreira fai falta moita velocidade e destreza. Wow! Ai, non tan rápido, papá. Cross, se queres gañar esta carreira como fixen eu, tes que superar os teus límites. Así que mira. Ola, tamén ides participar. Ja, estades soñando, abellas. Na miña familia hai campións desde hai xeracións e eu son o seguinte. Chámome Cross e non o esquezades. Xa está, apuntámonos. Coñecemos a Cross e tamén o pai. Voan moi ben. Vos sí. Invencibles, non. Vencín o pai de Cross moitas veces. Fun o campión. Hai tempo. Vaya. Máis rápido! Máis! Sí, gañei! Non é estupendo, Willy? Willy. Non estades aquí para merendar. Estades aquí para ser campións. Ai, papá, necesito descansar. Cross,
Os campións non descansan, apertan os dentes e seguen adiante. Tedes boa mobilidade mentres voades e estades vos divertindo. Dade voltas! Vale, rapaces, id aquí. Ter mobilidade ao voar é bo. As acrobacias tampouco están mal, pero aínda non tedes rapidez suficiente. As libélulas van vos deixar atrás. Pero, que podemos mellorar? Só temos 2 ás pequenas. Ai, quizáis deberíamos comer pole desa copa para gañar forza. Willy, esa copa é pro gañador. Primeiro hai que gañala. Ah, iso é. Temos que voar xuntos en parella, como a ti, coas túas 4 ás. Pero, Maia, iso non o fixemos nunca. É unha idea de tolos. Non creo que poidamos facelo. Ou sí, pero ben pensado, sí. É verdade. Se xuntade as 4 ás, probablemente voedes tan rápido como unha libélula. Pero tedes que ser moi fortes e sincronizar as ás perfectamente. Sí, farémolo. ¡Ajá! Vamos, dádelles músculo a esas ás. Podédelo facer. Ai! Moi ben, seguide practicando. Excelente. Agora, para voardes máis rápido, operación ás sincronizadas. 1, 2, 3. Oh, oi. Willy, Maia, estades ben? Eu estou ben. Eu tamén. Levamos un susto, pero non nos mancamos. Ai, temos que dar cunha maneira mellor de conectarvos. Moved a cabeza dun lado a outro e deixade que vos guíe o ritmo. Ter flexibilidade na cabeza é esencial para voar para atrás. Moved as cadeiras dun lado ao outro, deixade que vos guíe o ritmo. Oh, conseguino! Outra vez, Willy! Non está mal, Willy, xa mellorarás. E agora voade xuntos para atrás. ¡Perfecto! Tedes material de campións. Ai. Velo rápido que voamos! Iso é! Agora voades como unha verdadeira libélula. Preparados? 1, 2, 3, para atrás! Agardade! Faltamos nós! Pero... vos sodes 2. Sí, pero xuntos temos 4 ás, igual cos outros participantes. Queremos que se nos considere un participante. Está ben, pero se vos separades, quedades eliminados. Moi ben. Preparados? Xa! Ai, vai, comezaron moi mal a carreira. Rápido, Maia, Willy! Rápido! Ai! Ai! Estoy yo.
vitoria, Willy, e en canto se vai alegrar Pop se gañamos. Témonos que sincronizar moi ben. 1, 2, 3. Que? Non vou permitir que me venzan eses afeccionados. Que carreira, que carreira! E Cross, o fillo do noso gran campión, ponse por diante para gañar claramente. Agora, rapaces! Agora! ¡Bravo! ¡Ai! Choca eses catros! Grazas a vos, sentinme como se tivese as ás da miña mocidade. O gañador da gran carreira é as abellas Maia e Willy. Bravo, bravo! Como premio temos a honra de darvos as ás dunha copa de campión. Sí! É que o merecemos. Como o fixestes? Aí está o noso segredo, o mellor de todos os adestradores. Vaya, grazas, pequena Maia. Ao final, nunca somos demasiado vellos para gañar. Ai!